A mí eso se me ocurre unha resposta, que é aquilo de collímonos na allada. Cando se plantea que 80% da proteína que se vai a consumir de orixe mariño vai a ser agricultura, non se fai referencia ao informe da FAO. O digo, e pois será en referencia a que se produzca en Galicia. Pero vostede a veces é bastante tramposa no seu argumento, porque comparar... Silencio, por favor. Que oyes, pregaría un... Silencio, expulsando a nosa mar, expulsando a nosa ría, para regalarle a iniciativa privada.